por Valencia, senador por Navarra, senador por Asturias e senador por Castela. Estes aquí en Vilalba, unha data especial para o portavoz do grupo parlamentario. Quixera agradecer moi especialmente aos senadores. Xa coñecemos os resultados dos gobernos que afrontan as dificultades con improvisación, con irresponsabilidade e con frivolidade. E agora estamos comenzando a constatar os resultados de outra maneira de gobernar, baseada na responsabilidade, no sentido común, no rigor e no compromiso. O voso deber é apoiar esta outra maneira de facer as cousas, porque os feitos demostran que así estamos logrando cambiar esas cousas. Estamos logrando cambiar un estado de decepción por un estado de esperanza. Estamos logrando cambiar un estado de descrédito por un estado de confianza. Estamos logrando cambiar un estado de malestar pola consolidación do estado do benestar. Estamos logrando cambiar un estado que ignoraba Galicia por outro que cumple os compromisos de Galicia, xa sexan compromisos en materia de infraestructuras viarias e ferroviarias, xa sexa en materia dos sectores productivos da economía galega. É obvio que hai a quen lle molesta, pero esa é a ruta que nos conduce a recuperación e pídovos que no que resta de legislatura non a abandonemos. Pero decíavos que había unha terceira razón pola que recordamos hoxe con especial intensidade o exemplo político do presidente Fraga. Refírome á súa capacidade para entender Galicia dentro da realidade plural de España. Un exemplo moi valioso, sempre, pero especialmente nestos tempos nos que hai quen se empeña en inventar unha realidade territorial distinta á realidade territorial que nos dimos na Constitución. Se algo aprendemos do presidente Fraga é que a política que non serve para unir é inútil, e que dedicar os esforzos a dividir a sociedade é facerlle un fraco favor á xente que quere vivir pacíficamente. Especialmente a Cámara, que representa a diversidade territorial de España, como é o Senado, é un dos mellores escenarios para defender a nosa maneira de ser españois sendo galegos. Este é o manual de entender Galicia que nos levou Fraga e que une a maioría dos galegos. Sí. Oye, yo hay un tema que es un fenómeno aquí están los parientes ahí.